E a pesca de baixura alza voz contra os novos controis que a Unión Europea impón a partir desta semana. O sector di que para a maioría é imposible cumprir con esas exixencias. Cree que moitos acabarán abandonando o mar. O mar andaba picado en Cambados e non só polo vento. A baixura amarrou en protesta contra os novos controis pros barcos de máis de 12 metros. Agora terán que incorporar o diario electrónico para anotar todo o que pesquen, cada peixe, peso, especie e zona. Nós indo para o mar non podemos facer eso. Se vamos a unha cousa non podemos ir a outra. Non somos oficinistas. Xente como a min que vai para 60 anos, que hai moitísima, non teña un rapaz no barco, é inviable facer eso porque non ten... Danche clases de sanidade, clases de salvamento marítimo, clases de contraincendio. E aquí de noite para a mañá manen saber informática. Todos os que temos unha edade de 50 e pico de anos estamos todos aburridos, asqueados. Non podemos máis. Non podemos máis, isto é insoportable. Cargas, seguido, non podemos máis. Europa tamén exixe que os barcos avisen de que van chegar a porto 2 horas e media antes. A baixura di que a maioría traballa moi preto dos portos. É inviable, ten que legislar dunha vez alguén que sepa o que é o sector. Non contan con nós para nada. Desconocen o que é o traballo dun barco e como que se poden facer as cousas. Eu non sei máis por onde se pode apretar a flota, non sei cal é o sentido desta normativa, se é controlar, non sei que máis queren controlar. O regulamento aprobouse en 2023 e foise aplicando aos poucos. As novas normas entraron en vigor o sábado.